Hola, buenos días. Hola. Empezando A ventaxa que tes agora é a autovía. Sí, é autovía. É un traballo moi beneficioso para nós. Pero primeiro teñen que Entón, isto, ahora non prodes unha sala de recepción. E que eu estou un pouco confundida, porque nos tiñamos, vamos a ver, teóricamente iban a entregar... Voy a ir con Tigre, para que vean la calor. O con vos. É 10 minutos, que se muestra. Despois ríe. La ilusión. ¿O no? ¿Qué? Un convencido, como Pablo Itabén, ali en Beade, tirando de ridimos. Que facer todos os días, non? E non pasa nada. Eu penso que somos suficientes, non? Bueno, ante todo, que moitas gracias por estar aquí. É dicir, nós o que si queremos é que non está que pasa a nadie, pero está claro de que as administracións dixen mal dos proxectos e para facer xusticia creo que temos que facer 4 puntualizacións. Unha, que isto sería absolutamente imposible sin unha conciencia medioambiental como a que teñen un grupo de ciudadanos de Carballiño, un grupo de rapaces. Bos días, que vimos fai uns minutos e que estamos a disfrutar agora. Fai un ano eu viñe a esta mesma instalación, bueno, non era un proxecto de instalación que a Consellería habíamos decidido colaborar para a súa terminación e era atender unha invitación feita polo Concello e feita polo